Lucía Freitas Rodríguez, 40 anos, millennial con estrela Michelin. Pasou de ofrecer un menú do día de 12 euros a ser unha das chefs máis recoñecidas da nosa gastronomía. Pisa forte no culinario e calza zocos de Elena Ferro. Anovado calzado tradicional para unha cociñeira renovadora, que herdou do seu pai o cariño tanto pola cociña como pola lingua. Sí, o meu pai será sempre unha persona con moito peso na miña vida. A miña nai tamén, pero como son muller, é como que de sempre somos as nenas de papá, non? Por exemplo, eu sempre estive no rabo do meu pai, dende moi cativa, na horta, no monte, cando íbamos a mercar, cando se cociñaba na casa, porque na miña casa cociñaba o meu pai. El me transmitía todo o que recordaba da vida en Viana do Bolo, coa súa nai, co seu pai, non? Facer as galletas de nata, guardar a nata, porque nos collíamos o leite dos veciños e ao ferver agardábamos a nata, era como os nenos do pobo viñan o día que o meu pai facía as bolachas, as galletas de nata, non? Os cociñeiros galegos, os que representan a nivel máis mediático, sexa Grupo Nove, sexa agrupacións como Coruña Cociña, todos temos unha terra nai que é Galicia, cociñamos Galicia. Por que sempre se dixo que o traballo da cociña era moi duro para a muller? Perdón? Sabes o que é traballo duro? Sabes o que puido ser para moitas mulleres? Levar a casa, levar a horta, levar traballos de sacrificio de verdade, de dar unha vida por os seus fillos. O futuro é galego e o futuro é en feminino.